Vale, pois eu quero saber quen veu a visitarnos. A ver, quen mo di? Non escoito nada. A bisabuela. A túa bisaboa? E presento na Lobreixo, como se chama? Non sei. Dios mío de mi vida, como que non o sabes? Hijo non sabe, Somos de bisabuela. É que claro, non le chamamos por mi nombre, non? Por eso lle pregunto. A ver, que chuchiven aí como se chama. Chivoucho. Coño, cho eu, je. Sí, se lo dijo. Javi. Gelu. Pero, ¿Cuál? como é o nombre de verdad? Ángeles. Ángela. Ángela, vale. E nós como lle chamamos? Bisaboa ou Ángela? É Breixo. Ti como lle chamas? Pero es de Como lle chamas? Bis? Ah, bueno, claro, normal. Normal. Vale. Depois xogábamos tamén como a de nada. Sabes que é a de nada? Non. Mira, a de nada tiñas de poñer así. Mira, eu poño así. E ti tiñas que sacar a tiña. Como lle chamades agora eso? A de nada. Eles creo que lle chaman... O potro? No. O potro, non? É que sempre Sí, me confundo. cada sitio Sí. xogábamos ás bordas. Facíamos un buretiño na terra. Chamaban guá. E xogábamos así, a hablaremos aos outros. Quen nos veu a ensinar o xogo do guá? Abo de Hugo. O avó de Hugo, o avó de Carmen. E Sofi hoxe ten aí unha bolsa, ensínalla. A ver se sabe que xogo é. Se acaba de decilo, pero ademais veu cargada, non sei como. Ensínalle. La abuela. Pero ensínalle a ela. Se non así non sabe o que é. Bueno, xa polo sonido sabe, sí. Pero levántate ti, muller. Estas son as bolas. Claro. Son as canicas. É que viñeron yo contar o avó de Hugo e de Carmen e ahora andan recopilando bolas por aí. Entón estamos recuperando xogos, que é o importante. E nós tamén moitas tiñamos tirámolas, porque nós éramos, mira, xa de ben maior, porque a ver, eu tiña un rapaz, eu estaba enfermo e xogábamos as bolas con el, e xa as miñas fillas tamén eran grandes, e xogábamos igual con el. Que máis había? Depois tamén xogábamos así cunha peseta, ou cunha peseta, cun céntimo así na parede, xogábamos así tirar a cousa, coñidías, a ver o que dabas, andabas así. E se perdías o céntimo? Ao escondite, esas cousas así, as casiñas, Vera, con que ten outra muñequillas cousa. de cartón, que ao lavarlas rompía. Vera, que ten outra cousa. Ai, a ver, Vera. E se perdías o céntimo, que? Pois, ganábalo ti. Se o perdía, o ganábalo ti. Pero si se te fora voando... No, que no. Bueno. Ahora, bien. Un aplauso, non, para ela ou que? Carambas. No dura tanto este. Que máis había? Depois tamén xogábamos así cunha peseta, ou cunha peseta, cun céntimo así na parede, xogábamos así tirar a cousa, coñidías, a ver o que dabas, andabas así. E se perdías o céntimo? Ao escondite, esas cousas así, as casiñas, Vera, que con ten outra muñequillas cousa. de cartón, que ao lavarlas rompía. Vera, que ten outra cousa. Ai, a ver, Vera. E se perdías o céntimo, que? Pois, ganábalo ti. Se o perdía, o ganábalo ti. Pero si se te fora voando... No, que no. Íbamos con miña nai, o meu irmán Maseu, a cabalo miñiño, ali a Laura Carretera. Despois lavábamos un pouquinho no reco que había ali e marchábamos para traballar. Había que madrugar logo. Ai, non. Claro, no verano con calor non podías cavar o millo con calor, tiñas que ir temprano. Como a miña nai sola, tiñamos que ir os dous. No, claro. E íbamos cos bois a pastar, e íbamos ca vaca. E cando salíamos da escuela, cuns caldeiriños, íbamos ao Rejo Cabilla a xuntar a ajuiña aos bois para cantarle cando viñera meu pai de Monte. Ai, era che moi triste daquele. Iba lle preguntar eso, se pudera ir á escola. Sí, sí, Sí. nos á escola fomos. Ai, que... Meu irmán xa marchou antes que meu irmán non quería a escola. No. Ele xa marchou de albañil, marchou dos caldeiriños ao lombo e todo.
Eu estive hasta os 14 anos. Carai, que ben. E tiña cerca? Tiña que ir andando ou... Había que ir andando. Moito tempo? E tiñamos que ir pola vía. Estaba a vía, e había un carreirinho, tiñamos que ir pola vía e non nos quedaba lejos. Tiñan que andar bastante, o sea que aínda madrugaba para traballar, logo aínda madrugaba tamén para facer todo o camiño para a escola. Vamos, claro. Había que facer de todo. E que facíades na escola? Unha pizarriña que tiñamos así, escribíamos nombres, escribíamos cousas, cuentas, cousas así. Exponía o manuscrito como de outro libro. No, claro. Pero aprendeu a ler, aprendeu a escribir. Si, a miña maneira non é moito que... Matemáticas. Pero eu para min defendo-me. Bueno. A miña maneira tiño moitas faltas, pero eu dou-lle. Pero eso está genial. Que ben. Con miña irmán non, que miña irmán xa pasou mellor. No, foi a escola tamén. Si, pero miña irmán foi á escola, si, ese xa non foi foi de pago. Carambas. Bueno, porque se non tiña que ir a moi lexos. E ali era lexos tamén. Sí. Tes algo para os compis? Un yo parece. Es que un yo. Es que no es. Parece un yo, la verdad. Es que Qué guai. ¿Puede abrir? Sí? Sabedes o que é, non? Sí, un yo. Que? Gracias. Hace mucho tiempo que no tiro el yo-yo, ¿eh? Sí, yo. A ver si me sale. No salía muy bien. Iso dille o que é. Mire, colle usted este para enseñarlle a él. Pero enróllalo. Pero no, enróllalo, mira. Tú enróllalo. Ole. No, Moi ben. E que lle acaba de dar? A ver, Breixo, que lle acabas de dar? Un diploma. E por que lle damos un diploma? Home, para darlle as grazas por vir, non? E para que se acorde desta visita. Gustoulle vir, Ángela? Sí? Pois, Breixo, daslle unha aperta así de despedida. E eu que non iba a vir, e dixen, ahora vas, que ahora dixecho, ahora vas. Bueno, porque díxome que estaba un pouco nerviosa, non? Sí, que me dá un abrazo grande. E se non